Bueno, y primero de nada, ¿cómo vive o equipo esta semana despois desas 4 vitorias consecutivas, algo que non se lograba dende fai xa varias tempadas? Pois con algo máis de tranquilidade, pero sin, sin perder de vista aí que é un partido moi difícil este fin de semana. Pero con tranquilidade. 5 goles nesta tempada levas acumulados. Esperabas ese arranque goleador antes de comezar a tempada? Home, eu esperaba, non esperaba tantos goles, pero sí igual máis asistencias, que son máis de asistir que dar que meter goles, pero bueno, todo o que sea sumar, mellor. Este fin de semana visita o Moaño, o Estadio do Couto. Que esperas do encontro e, sobre todo, que esperas do rival? Un partido moi difícil, como a todos. Son todos moi difíciles. Bueno, como xogador novo do equipo, que se sinto xogar no Estadio do Couto entre máis de 1000 afeccionados cada domingo? Bastante diferencia, sobre, imagino, co que tiñas vivido ata ahora. Algo diferente, algo novo, como dices tú, que dá ganas de ir cada domingo a xogar un partido con esta afición, verdad? Moi ben. O clube involucrouse o pasado fin de semana nunhas iniciativas solidarias, entre elas a destinada ao teu concello, a Carballeda de Avia, lugar onde vives ti, polo tema dos lumes. Que che parecen estas iniciativas e como viviches ti esa xornada negra de lumes en Galicia, que che tocou ben Todo o que preto? sea colaborar está ben, da igual que sea Carballeda de Avia, como que sea Melón, como da igual que povo sea. Todo o que sea colaborar, pois moi ben. Pois eu viví ao pé da casa ali, viví no pé da casa e fixen o que pude para axudar ao resto da xente. Bueno, pois eso, axudar. E de cara ao domingo, que chamamento farías a afección para que acuda ao Estadio do Couto a animarvos? O de sempre, pois que veña con ilusión de ver un partido, intentaremos que sea bonito e intentar ganar. Vamos a intentar ganar. Hai dous partidos o domingo, xa o campo está vaya por Dios. Non sei se preocupa ese aspecto ou É un problema que xa se acarrea desde o principio de temporada, xa, esperemos que polo menos corten o césped, polo menos, que últimamente está moi alto. volverás para a banda ou xogarás por dentro, dache igual? Con tal de xogar, dame igual, non de xogar.